Entón, eu creo que imos darnos a peli. Imos ver canto dura a peli de Mario. Eu creo que o poñer o mesmo que dura a peli de Mario pareceme un reto importante. Entón, canto dura a nova peli de Mario? Ollo, a nova, non a anterior. 92 minutos. Entón, temos 92 minutos para pasar o xogo. Imos facer 92 minutos e 17 segundos. Entón, 92 minutos en segundos son... É que teño que este dato para unha cousa. Vale, entón, agora con isto aparecería un contador. Efectivamente, este sería o tempo que temos para pasar o xogo. E non podo pasar as cinemáticas, quero dicir, as escenas de acción e todo isto que haxa, non o podo saltar. Estas son as normas de hoxe. Nada máis, por lo demais, está chegando a robar con Gamer todo este tipo de cousas. Entón, novo xogo e dámoslle ao que ven sendo o botón de romper todo. É o que hai. Non hai marcha atrás. Imos solo. Comezamos. E poñemos contra atrás en canto aparece a intro. Aí vai. Aí está o cronómetro. E non podemos pasar as cinemáticas, Como sempre, unha animación muda. Un M aí. Vas para baixo. No argumento non ten máis. Mario camiñando e atopa algo. Por lo menos non raptaron a Peach. Xa un avance. Onde cae? Pois pola pinta climatolóxica en Santiago. Moi ben. Olla alrededor. Bueno, que non vou parar moito no tutorial a todo isto, que eu xa sei como vai a cousa. Saltar, moi ben. Ollo que é iso aí. Hai que atopar. Entón temos este Bowser xigante como Bowzilla. E temos un sol felino. Entón, acendimento de luz do faro. O que pasa é que acendemos o faro. E entón, que acontece? Pois que Bowser marcha. Ya temos un loading aí bonito. Pois este é o mundo do Super Mario do Bowser's Fury, que aparecen por aquí moito de gato. Vedes árboles con copas de gato, pombas con orellas de gato, portas con orellas de gato, todo moi gato. E aí vemos a alguén pedindo axuda. E vemos moito chapapote, porque tanto a que se xo Resident Evil como Mario, aquí hai chapapote para todos. Que nos di aquí? Mira, meu pai volveus así. Pero moito peor, mira. Manchou todo o chapapote. Ahora ten furia de cando en vez. Entón, queres que te axude, non? O Bowser Jr. parece que están apuros. O Mario papá perdeu o control e non sei que aconteceu. Ben, tí aí. Axúdame, pero intentei axudalo, pero está moi grande con forza. Non consigo facer que o papá volte ao seu estado normal. Nunca imaginei ter que pedirte a axuda a ti. Nunca. Nunca máis. Pero farei o que se faga falta para salvarme ao papá. Por iso, axúdame, Mario. Así, coa boca pequeniña, porque ten texto máis pequeniño. El di, sí, jaja. Entón, Bowser Fury, Bowser Jr. ven con nós. Fai equipo. Eu vou chamar Bowsito. Mais, como intenta axudarme? Con moita axuda. Imos darle moita axuda porque hai que acabarlo rápido. Entón, vai a ser máis agresivo. Vai a darle bastantes inimigos. Moi ben. E se tivésemos dous xogadores, pois alguén manexaría a Bowsito. Entón,
a partir de aquí temos un sol. Hai que pillar máis. Entón, entramos no primeiro sitio. E aquí sería de moita axuda axudarme onde lembrar onde están as cousas. O sistema de ítems, a verdade é que é bastante interesante. Aquí temos unha pequena... Destas hai que topar 5 en cada fase. Vedes que aparece aí abaixo un 5. Cando digo fase, vou referirme a illas. Entón, co gato, este podemos trepar paredes, así que algo que me aforro. Vedes aí abaixo a esquerda que aparecen diversos ítems. Podemos mandar a Bausito a por cousas, por exemplo, a que nos desbloquee iso de aí arriba. E nos dá unha seta. Ou, se non queremos pelexarnos con para saltar aí, o que vamos facer é, por favor, píllame a ti. E xa está, moito máis doado. O cal nos vai permitir facer todo un pouco máis rápido do que debería ser. E corremos. Vale, e temos aí unha lúa grande. Imos a pillar. Dúas lúas. E xa de paso, imos aproveitar para pillar isto. Entón, ui, vale, esta está pillada. E faltan outras dúas. Unha, creo lembrar que estaba aquí. Efectivamente. Isto é unha memoria miña moi boísima. E a outra non lembro moi onde está. Así que imos investigar rapidamente, así xa temos dúas. A música super vitalista e moi guai. Detrás destes bloques sempre vai haber tamén un sol destes. Vou chamarlle lúas todo o tempo, xa veredes. Entón, por aquí abaixo non sei se haberá algunha destas, senón que nos dá isto. Oh, unha estrela por aí. A verdade é que prefería o gato, Entón, trememos. Miña dúbida é se está arriba de todo. Hai un sitio aí que non fun. Pensando aquí arriba. E aquí non lembro se se podía subir de alguma maneira ou que esperar logo. En fin, casi vou seguir avanzando. Logo se topo que me falta. A verdade é que xa non lembro onde estaba. Non calculei cantas temos que sacar, pero imagino que... Vale, para desbloquear eso fai falta ter 5. Isto é un gigaguizos antigos de algo como era. Unha campana que cando sone que seré máis grande, basicamente. Imos desbloquear máis por aquí. Entón aquí, con cada vez que premamos o botón de salto, estas plataformas cambian. Xa vos digo, para que vexades como funciona isto. Entón, basicamente, atraer a esta xente para aquí. Ollo, que está chubiscando. Vale, ven para aquí. Moi ben. Esto quere dicir que ven Bowser grande. E agora as cousas complícanse. Entón aquí o seu sería aproveitar e que rompa isto. Onde está? Vale.
Entón aquí, con isto, xa unha lúa volve a facerse pequeno e nós xa temos unha máis. Entón, volvemos onde estábamos. Temos esto de aquí. Moi ben, moi importante non caer con Mario aí. Tamén son parvo de carai. Perdemos todos os cartos. Bueno, que volver a tirar destes para baixo. Qual é máis doado? Saltamos. Vente, vente. Ven, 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 ven. Saltamos para que caiga. Damos atención a este. Hola. Hola. Muy bien. ¿Están todos? Falta que. Ya está, agora sí. E con isto conseguimos outra lúa. Que por suposto vou forzar o todo posible para ver se cae outra vez por aí. Moi ben, temos 4 xa. Cando queda 1 minuto 21. 1 minuto, sí, 1 hora 21. Entón, por cada unha destas sillas, por lo normal, teñen 5 misións. Tamén tes a unha persoa que cae máis veces por aí. Vale, entón de aquí faltanos 2 pezas para desbloquear. E imos aproveitar para facer isto. Isto que dice que agora hai outra misión, que é de pillar monedas azuis. Entón vale, entón pasamos o primeiro tramo. Agora hai que facer este outro tramo. E xa estaría. E pillamos isto. E 5 xa temos. Esta levou menos de un minuto. Ou 1 minuto máis ou menos. Moi ben. Así que podría ir agora ao gigaciño. Vou ver se atopo por aquí as que me faltan. Isto vai me levar máis. Como non sei onde están ben. Hai unha que está aí xusto detrás. E faltaría unha cuarta. Unha quinta, perdón. Ali hai unha que de momento non podo chegar a ela. A ver, vou pensar que o lado que me queda por explorar é por aquí. Ah, está aí. Moi ben, entón xa 6. Imos ben de ritmo. Damos 6. E aquí xa moitas máis non quedan. Imos ir a outra illa. Entón, nesta, pois a primeira misión seguramente sexa chegar ao punto lonxe. Pero se polo camiño podemos ir atopando estas pequenas pezas, pois xa un traballo que temos feito. Ollo que volve Bowser.
importante aproveitar cando apareza Bowser para romper pezas que só pode romper el. Vale, imos ver por aquí. Vale, aquí acabo de bater con cousas que non vexo. Bowser entrou en acción. E ilumínase iso. Claramente podemos esperar un pouquiño. Non urxe. Vale. Non sei se pillei a lúa ou non, creo que sí. E aquí estaría o que vai romper el. Se lle dá con lume a iso, efectivamente, con iso xa o mataríamos. Pero vou intentar chegar a outro que non estivese el. Ese por rompemos dous dunha. Se non, quédanos para nós ese. Entón, creo que nos queda, por exemplo, por romper nesa zona. Ten que haber algún por algún lado. Eu creo que do lado máis da esquerda. Pero pasa que temos que ir por terra firme para ir máis rápido. Agora hai unha misión que non me vou meter nela. Entón, a ver se Bowser ven. Creo que vai ser aquí. Efectivamente, a ver se Bowser bota lume aquí. Xa marcha. Ah, magua. Entón perdimos un pouco de tempo con cousas que non eran. Podemos aproveitar que apareceu ese... Vamos a aproveitar que apareceu ese Luigi raro. Ali está ese Luigi. Xa estaría, moi ben. Outra lúa, outro sol. Vou chamarlle lúa todo o tempo, E aquí ainda nos queda por atopar unha das... Eu creo que estaba aquí abaixo. Aí está. Veña, outro sol, veña. Outra lúa outra vez. 5 fragmentos de sol felino, aí están. E imos en 7, 8. Lembramos que temos que ter 50 para rematar o xogo. Digamos o modo normal, o primeiro final. Vamos a ver o primeiro dos... Primeira non, a unha das illas que estaba antes ali. De feito temos un sol aquí para pegar ben cómodo. Imos ir por él, primeiro antes que nada. Está aquí. Vale, isto agora non lembro moi ben onde estaba o... Ah, vale, hai unha. Vale, isto vale. Temos un ali ao fondo. Ya pillamos rápidamente.
E ollo aí que se acaba de liberar unha cousa que en nada podemos pillar. Pero antes de ir por ela, creo que efectivamente, aí está. Esto de aquí. Entonces temos 11. E agora sí que vamos ir por esa de aí. Que podemos terla pillado un salto, pero por lo que sei se non chegamos. Pues facemos isto de aquí. Hai que ser gato. Sí, hai que ser gato. Oye, que vai a aparecer Bowser. Entón, con Bowser podemos ou ir loitar contra estes de aquí. E aquí só nos quedaría isto por superalo, esta misión. Esta misión consiste básicamente en acabar con estes Namek non se chama, non? Ou si? Sí, podemos soltar aí. Estaría moi ben, pillamos iso. E imos a que Bowser nos desbloquee unha cousa que hai alá. Esta illa está completa xa. E ao completala xa non podemos facer que Bowser non recupere nada. Temos 13. Agora, se en principio volvemos a cal das illas. Imos volver a esta, a ver que nos sabe que misión é. Vale, temos esta proba de aquí. Unha contrarreloxo. Básicamente chegar aí en 20 segundos seguramente, se o tempo. Creo que son todas de 20 segundos. Entón sería primeiro agora. Aí está. Chegamos ben, non sobrados. A ver, son 20 segundos, moi sobrados non se pode chegar. Pero ben. E 14. Podríamos ir a outra das sillas, que ten que ser a da lá. E xa sí que proba esta. A que ven agora. Imos transformarnos en gato. Que eu creo que nos vai axudar trepar rapidamente por aquí. Hai que levar a esa gaiola, pois unha chave. E a chave, pois imos ir por ela agora rapidamente. Agora aquí cambiaron os inimigos que había antes. E a chave está aí. Cousa da chave, non se pode tocar o auga, non podes tocar a auga porque senón perdes. Entón, aquí cuidado que lío. Volve a aparecer a chave aquí porque a tirei porque non sei usar os botóns, por lo que sexa. E agora, pegamos un chimpo que non toque auga, aí estamos, perfecto. Verenos un 10 nas Olimpiadas, nos Xogos Olímpicos, e aquí está. E agora que isto está co 15, temos xa a posibilidade de avanzar a seguinte zona, o sea, de matar ao boss que teríamos agora aquí. Isto vais entender mellor cando pase, por iso estou pasando un pouco. E mentres, pois vou intentar facer outra proba aquí, que eu creo que ainda me queda unha. Efectivamente, pillar a peza da gaiola. Entón, por aquí creo que podo chegar antes. Sempre cando non bata cun Birbala, que non conte con el. Aí estamos, agora sí. A miña dúbida é
¿Dónde está a chave? Ah, vale, a chave está ali. Esta creo que era un pouco máis complicada que as anteriores. E ollo que se pode ver máis complicada porque ven Bowser por aí. Entón, isto basicamente, agora sí aquí. Agora podemos entrar a este salto aquí. E agora eu creo que imos asegurar. E agora sí, aí está a chave. Imos caer sobre a auga. Antes de que apareza Bowser, aparecer Bowser. Entón, eu creo que aquí a opción boa é... Vale, que nos abra a porta. Logo imos pa aquí. Vale, imos abrir facer que nos abra ali unha das portas. A ver se ven para aquí. Rompe isto. Bowser. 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 Isto igual é unha palabra non que vou dicir agora, pero Bowser. Aquí está. Vale, agora bote lume. Moi ben, iso xa nos queda para nós para logo. Agora imos ver se chegamos a esa campá a tempo. Se chegamos a esa campá a tempo. Veña. Veña. Non! Nos fuciños. En fin, pois nada, imos coller 2 estrelas máis. Nos fuciños foi iso. Ai, que mala leira. Feito, creo que estou facendo mala orde de cousas que estou facendo aquí, nunha cousa en concreto. Vale, aquí temos os 5 xa. Non hai máis que rascar. E agora naquela illa está o da gaiola. E xa estaría todo tamén, sí. 16, 17. Decimos, peado a gaiola. A desaparece rápido Bowser. Se non vou mirar no mapa se hai alguna cousa máis que se me está escapando. 17. Lembremos que temos que facer 50 antes de que ese contador chegue a un 0,5. Bueno, non só iso, senón loitar contra Bowser. Entón, se miro o mapa. E aquí xa non teño máis. Xa é loitar. Se xa agora sería, pois aproveitar o tempo para facer cousas, pero o único que intente ir á illa inicial. Eu creo que non podo ir á illa inicial. En fin, cando apareza Bowser intentarei no, pero eu creo que esa illa non podo ir de ninguna maneira. A non ser... Vou probar con isto. Eu creo que con isto non podo ir de ninguna maneira. Non, aparte está aí capado o xogo para que non o faga. Poderei. Chegarei dun chimpo. Espérate, chegarei dun chimpo desde aquí. Ollo, ollo. Oh, no. Fixeches algo aí raro coa física, xogo. Non me queres deixar pasar. Pero eu diría que... No, non me está deixando pasar. Ai, que leria. Pues nada, temos que esperar que empece a chover outra vez. Creo que non hai maneira de aceleralo. Nada, imos intentar conseguir un pouco máis de moedas e demais para ter logo máis obxetos. Pero agora, pues nada, tócanos esperar.
vale, isto novo. Porque agora aquí podríamos ir aquí. Aquí que hai. Super gato. Vale, comeza a virar iso de aí, que está aí sempre presente. Así comeza a virar máis rápido. Vale, comeza a música, comeza a chover. Pois agora sí que hai que facerlo rápido isto. Agardamos e queda 1 minuto e 2. Levamos 30 minutos e 17. Estaríamos aí, técnicamente 17 por 3, 51. Aquí perdemos un chisco de tempo. Pois veña, imos esta loita a ver se leva menos do que debería levar. Se lembro como iban os bosses este. Pois non moi ben, non lembro moi ben como iban. Vale. Como hai kaijus que decía antes. E xa estaría, moi ben, 2 toques. Rayo fino. E basicamente o que pasa é que se abre unha nova zona. Así con tema neve, xeo. Pouco Frozen. E aparece Nessie, que nos vai levar a sitios polo auga e demais. Co cal tamén agora vai ser todo un pouco máis rápido. Parece que vou ser que decime unha cousa. Hai que volver a facelo, hai que encontrar máis os felinos. Moi ben. E aí van a aparecer as novas illas, moi ben. Que son 4 illas, co cal un total de 20 soles que vamos conseguir nesa zona. Agora creo que o objetivo é pillar 30. Eu aquí está ben, porque xa conseguín todas, co cal algo avanzado teño para despois. E a ver se agora con Nessie fago algo máis. Unha hora. Non sei para que valía isto. Ah, vale. O yo que son Mario pequeno. E xa está. Con isto danos un sol, moi ben. Facemos rápido de momento. Hai ali un punto ao fondo que non sei se podo facer algo con Nessie. Onde está Nessie? Vamos a probarlo rápido. Acabo de morrer porque sí. Vale. Todo isto para isto. Bueno, en fin, pois vale. Non sei exactamente isto para que valía. Ah, vale, xa sei para que era isto. Estou perdendo tempo cunha cousa que igual ni me va ni me viña. En fin, sí, que con esas cousas aí, pois podía tallar máis. Vale, imos ir con Nessie agora.
a por isto de aquí. Que agora basicamente hai que chegar ao faro. Moi ben. Esa peza xa teño. Para ver se son quen de pasar por todas. Non vou. Vale, esta cheguei. Creo que hai alguna que vou precisar ter trineo, pero de momento vou tirando. Esperade, que igual sen trineo chego, Igual na última non podo. Creo que na última igual non. Ah, pero na última teño aquí o trineo. Vale, veña. Se para de esquivar trineo tamén axuda. Todas, moi ben. Non contaba eu facelo tan ben nesta. E hai outra aí ao final, co cal dúas aquí rapidiñas. Moi ben. Seguimos avanzando. E agora aquí hai varias opcións. Nesta que hai unha serie de xefes. E para entrar aquí hai distintos camiños que agora xa non me moi ben. Entón, claro, por aquí hai esta de aquí. Aquela dali, por exemplo, podo mandar xa a ver que vaya por ela. Bueno, lanzar. Vale. Me faltarán dúas. Unha sí que está por aquí baixo, vale. Faltaría a primeira. A primeira debería ser unha que debería ser máis doada de pillar. Ou debe estar cerca do comezo. Normalmente está en orden de canto hai que explorar para chegar a esa zona. Non sei se pode ser por aquí, por fora. Ah, está aquí. Moi ben. Moi ben. Pillada. 21. Esta de aquí sí que é un pouco máis complicada. Vemos que está aí no medio, pero isto de aquí é unha torre invisible. Realmente non hai camiño. O sea, el camiño estamos vendo que as paredes canto nos achegamos e demais. Entón, por exemplo, esta de aquí é fácil. Agora o resto. Nada. Aquí porque é recomendable usar as bolas de lume, porque podemos ir marcando o camiño con bolas de lume. Podemos ir vendo por onde camiñamos, máis alá de tamén ver esos obstáculos por onde van. Que pasa? Que agora acabo de liala e non vexo por onde vou. Moi ben. Ti pode chegar aí? Moi ben. Hai algún máis por aquí. Acabo de darlle a unha xa que era difícil de pillar. Moi ben. Ollo que vai vir Nessie ali. Moi ben. Ahora sí.
Ahora ven Bowser, outra vez que a súa cousa. E xa podemos usar iso, que eso tamén es... Vale. Claro, isto agora mesmo é un atallo, non? Vou meterme por aquí. Eu creo que así conseguímoslo. Sí, quitámonos a Bowser de enriba. Non é ideal, o ideal. A ver se atopo onde está a lúa que falta. Vale, está ali. Que tal desde onde estou? Sería a miña... Ao lado contrario onde está, quero. Ali é unha lúa. Entendo que está... para lá. Creo que por alá. A ver que nos dá isto. Moi ben. A ver, ese... Podes chegar ali? Vale, rodear. A ver se chega ali. Claro que non ve invisible. Teño que guiarlo por aquí. Tento para un tiro de cámara para que chegue a eso. Ah, vale. A ver, non debe ser moi difícil. Agora sí. Sí. Dalle. Moi ben. Traballo fino. 23. 23. Hai outra ali. Para pillar esa. Non sei por que esta estaba aquí. Ah, vale, que o demoleu Bowser cando estivo antes, pero non me enterei. 24. Aquela dali, se non lembro mal. Así está, moi ben. Isto teño feito de forma distinta. Podemos aproveitar e ir para esta fase. Esta fase xa se recomenda ir con isto. Entón a primeira misión sería un pouco chegar á cima. En esta sí que os mini soles felinos non sei chegar ben a eles. Así que un vais un pouco a intuición. Mira isto de aquí. Antes fixe unha proba e creo que por aquí non estive. Vale. Pois xusto que non sabía onde estaba antes, creo. Claro, topala. Ollo que ven Bowser. Estaría ben saber onde está bloques para derruir nesta zona. Vale, pillo outro Bowsito.
Vale. A ver si... Sí, xusto todo arriba. Vou aproveitar que estou arriba. Magua porque quería que rompese aí algo, pero non dá pa máis. Teño 3 pezas desto. Vale, iso para Nessie está ben, porque tamén un sol fácil. Recoméndame baixar por aquí, pero eu creo que mellor. Aquí non hai disto. Vale, por aquí hai isto de aquí. E faltaríame outro, que non sei onde está. Quero pensar que vai estar por aquí. Entón igual logo vexo en alguna destas veces que teña que volver. Eu creo que vou ir por Nessie. Vale, Bowser non destrui iso. Entón, isto hai que pasar por... Bueno, chegar a ese punto antes de que remate o tempo. E aí teremos un sol. Moi ben. 20 segundos. Sí que vi un tempo. Primeiros son relativamente sencillos, sinxelos. Vale. Relativamente, todo isto relativo. 27. Teoría 50. E a peli vai pola metade. Isto vai estar moi xusto. Creo que non nos vai dar tempo, pero máis ou menos. Isto é outro circuito. Pois imos facer outro xa, veña. Xa que temos que ir para lá. Pega esta reta, pega este salto. Atención aí. Moi ben, mallao. Pois agora estamos nunha zona que non nos interesa moito porque vou intentar facer o desafío que por aí arriba. Entón agora é pillar moedas azuis. A ver se nos sai todo a primeira. Moi ben. Aquí pega estas do lateral. Momento ben. A ver este tramo, creo que aquí ás veces lío un pouco. Vale, bastante ben. Bastante ben. Esas aí abaixo que pillar. Estaría moi ben. Vale, pues a ver se aparece Bowser para abrir por aí. Estamos en 29. Con 30 eu creo que xa podemos avanzar a seguinte zona. Despois estas de neve que estamos. Mentres non aparece Bowser, pois imos a ir a por Bowsito. Bowsito non, a por Plessie. Ah, ven aí Bowser grande. Vale, entón eu creo que vou intentar atopar unha cousa que hai aquí. Ten que haber por aquí, por algún lado, a peza de Bowser. Non está. Non hai, por aquí non hai nada. Igual está máis arriba ou non. Pois nada, pois as dúas aquí. Hai esta de aquí grande. Esta de aquí grande. Esperando que dispare. Vale, vai disparar. Entón non destrozou isto, que era o que quería.
Vale, a ver se agora destroza. En teoría sí. Que non só destrozar esta. Vale, esa está feita. Agora creo que destruce esta de aquí. Entón se destroza esta de aquí. Temos dúas máis. Tallo, tallo aquí. ¿Dónde está? Non lle está dando. Non lle vai dar. A marcha. Pois aquí fracaso nesa. Pero imos aproveitar que acabamos de abrir isto para pillar xa o último. Xa, para chegar aos 30. E agora que está ali o final. A verdade que isto como proto novo Mario grande que fagan, eu creo que vai estar interesante. 30 soles temos xa. E agora sería interesante. Aí está Plesi. Vou ir por Plesi. Entón, creo que tanto aquí como no... Aquí que misión hai agora? Vale, hai unha de moedas azuis. Eses son quen de facer a ben. Vale. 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 Ollo que nunha destas creo que hai un salto. Creo que aquí, efectivamente. Está xa, moi ben. ¿Dónde hai que ir pillala? Ali está, na entrada, vale. Saltamos. Moi ben, aquí quedaríamos unha. Que pasa? Que temos que sair e recoller outra no outro lado e volver. Isto é o que pasa. Entón, hai outro sitio que podemos pillala, que creo que é unha desde contrarreloxo, que claro, son probas curtas. En principio. Aquí está Plesi. E creo que ali, efectivamente, é onde temos a proba que vos dicía. Ali está. A ver. Isto creo que era mellor tendo outra, efectivamente. Creo que para isto igual teño que resetear, pero era mellor tendo isto. Porque por aquí non imos chegar. Non. Isto vai ser mellor volver, non pasa nada, volvemos e reseteamos agora. Agora sí. Bueno, agora sí que teríamos máis razóns para ser optimistas. Quédanos isto, que isto sí que vale, que nos quedaba de antes. Así que volvemos un sol máis. Imos volver a intentar, a ver se agora me sae mellor. Aquí fui un pouco máis dubitativo en algún salto. Tamén é certo que a cámara non me estou poñendo moi alá. Imos mellor de tempo. E ollo aí que ven Bowser. Collémoslo antes de... Ben, isto está interesante. Pero con Bowser podemos facer un par de cousas distintas.
Eu creo que o seu sería que nos abra aquí unha porta. A ver se topamos a deste sitio onde está. Ou deste sitio eu creo que xa desbloqueamos antes. No, deste sitio non. Ten que haber por aquí unha peza destas de... Aquí está. Estes bloques, a ver se nos destroza isto. Non atinou. A ver se destroza isto. Veña. Vale, Plexi está aí. Vale, se vai destrozar. Conto con que xa o destrozara. Non vexo a Plexi. Está ali. Unha cousa se nos dá tempo. En chegar a acampar. Se nos dá tempo a chegar a acampar sería magnífico. Se non, pois hai que improvisar facendo máis cousas. Vamos. Vamos. Chegamos a acampar. Veña, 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 veña. 35 minutos quedan. Buh. Sí que había manera de golpearlo, pero non lembro como. Moi ben, iso era unha. Non lembro exactamente como había que facer para... En fin. Vale, esto é o que valía. E agora creo que nos abre unha nova zona xa. Co cal, estamos aí. Esta zona levounos un pouco menos. Moi ben. Non podo creer que volver a fuxir. O Gigaquizo está coberto de tal. Co cal hai que chegar a 40. E a partir de 40 podemos ir a atacar. Pero hai que chegar a 50. Entón, non se abriu nova zona. Estou pensando. Non se abriu nova zona. Non sei que pasou aquí. Temos aquí máis para avanzar. Se chego. Chegamos ben. Estou un pouco confuso en que cousas teño que facer agora, pero en fin. Aquí están todas as estrelas. Non querré ir ali aos bosses. Creo que podo pasar dos bosses. En teoría, a ver se anda Plexi por aquí preto. Sí, hai unha 35 que podo pillar aquí nun sitio que sei eu ben, que é... que nos abriu antes a Inesi.
Ai, non abriu. Este sí que abrira. Pois vou ter que ir aos bosses, porque mapa, que nos conta o mapa. Efectivamente, e aquí, que queda? Lago Feliz... Ah, espérate. Vale, aquí podemos volver. Moedas azuis, se queda unha cousa máis. Veña, temos aló, que ven sendo ali. Non recordo que misión pedían de min agora, Agora sí. Ah, vale, o da chave. O da chave faise desde outro lado. Vou ir por Nessie xa. Porque a chave está deste lado e que levala en sentido contrario á costa que antes. Entón, a chave está aquí. Claro, é como vou para arriba. Que agora xa non lembro como facía aquí para ir para arriba. Ah, por aquí. Creo lembrar que a outra vez fixo de outra maneira. Unha destas cabezas de helicóptero. Sí, porque esta zona xa é familiar. Se prenda que leve agora a chave, nada. Con esta parte, cuidado. No pasa nada. Estamos, chave. E recolectamos 29 minutos, non sei se me dará tempo. E vamos. Ahí está. 35, creo que agora sí que xa poderíamos avanzar para a seguinte. A verdade é que tampouco teño moita máis cousa que ir, porque no resto de illas, imos velo rapidamente. Aquí sí, e aquí tamén. Veña, vou ir a Torre Hélice se hai alguna cousa doada para facer. Con esa sí calé. Ah, vale, é o do duplo. Vale, o duplo pode facer fácil. Vale, aparte teño a Bowsy Jr. aí en modo destroyer, que xa me fai o traballo por min. Onde está indo? Hai que ir para lá. E aí estamos. E
aquí ainda nos queda unha, que sería demolición dos bloques de furia. Vale, que non... Eso nada. Se ir por un boss ou esperar xa por Bowser. Estou vendo aquí hai unha cousa que non... Mira. Que é isto? Ah, vale, batalla. Ah, vale. Isto sí. Isto sí que é útil. Vale, queda un peixe. E queda este peixe. Xa estaría. Moi ben. Pois agora, a ver, teño que facer que este señor me saia aquí para atacarme aquí. Atácame aquí, home. E agora que me ataque aquí, intentar chegar a outro punto, se vou ben, e se non ir polo... Aí estamos. Aquí quería verte. Si, esto yo sei. Destrúe este bloque, por favor. O sea, creo que destrúe estos bloques de aquí. Moi ben. Pero non vou pillar esa lúa. Agora o que quero é que vaya a romperme a capturadora, non? Agora quero que vaya. ¿Para dónde quero que vaya? ¿Dónde estou? Xa me estou ubicando. Creo que non vai dar tempo. Sería derrotar isto de aquí. A ver, se fose quen de facelo, porque logo teño que ir pa aquí. Onde saltou? Non. Non o vai facer, entón imos irse pa aquí. Loitar contra él, que ahora creo que sí que acabamos con él. Ah, xa lembro como era a cousa. Que podo golpearlle con isto. Vale, vale. Vale. Esta era a maneira rápida de acabar con él, dándolle obxetos. Onde vas? Doulle, moi ben. Corre, corre. Ai, queda un toque só. Moi ben, e agora só lle podo dar. Se ten algún obxeto máis para darlle. E se non, a esquivar. Pois menos mal. Vale. Estou aquí subido. Son o rei do mundo. Lánzacho. Vale, e xa está. Moi ben. Moi ben. Quedan 23 minutos, que vai ser moi difícil. O pasa que estou xa bastante ben, porque teño 38, 37. Realmente teño 37 soles. Teño que pillar 13 e derrotalo. Vai estar complicado, pero non é imposible. E ábrenos esta zona do mapa. Xa está casi todo aberto. E con chegar a
con chegar a 30 a 50, perdón, xa estaría. Poderíamos ir ao boss e logo rematar co boss. Entón, que fixen ben aquí antes? Que xa teño o 38 aquí a man. Moi ben. Nesi, sal de aí. Vai, xa está. 38, veña. E agora imos pola zona nova. Parece que estou falando da zona nova como casco antigo. Zona nova. A ver se por aquí lembro algunha das cousas que se podían desbloquear así que non fosen habituais. Se miro no mapa non ven nada de momento, vale. Un pouco de intuición. Vale, a ver se isto vale. Ah, pois sí que vale. Non sabía como se mataba iso. Moi ben, 39. En 21. Combate na illota, moi ben. O botón que tamén axuda, Moi ben, acabo de leerla un pouquiño. Aquí había algo antes que... A ver se igual é pasando algunha das sillas. Vale, teño unha das illas aquí. Eu creo que o seu de facer a misión da illa. Aquela é complicada, pero tamén habría que facela. Vale, en teoría a illa máis fácil é a da esquerda, se non lembro mal. Así que... Obviamente, ten que chegar iso a 40 para que empece a haber festa. Acabo de ver unha cousa ali interesante que creo que... Vale, ali vedes que hai unha cousa brillando moito. Creo que se vai desbloquear cando faga esta illa. Vamos a facer esta illa rápido. Vale, hai que cazar a este. Vou poñer isto para cazar, por lo que... Vale, de paso vou pillando estas cousas de aquí. Non sei onde vai. Que pille. Vale, pillou uno. E temos aí a peza que falta. Imos ter dúas rapidísimas agora. Chegamos a 40. Isto despéxase, vale. Aí temos unha que sí que podemos pillar agora nada. Temos esta de aquí. E agora hai unha ali que podemos bloquear. ¿Dónde está Nessie? ¿Dónde está Nessie? ¿Dónde está Nessie? ¿Dónde está Nessie? Pues vou así. Se apareces aí Nessie xa chego. Entón, isto fais basicamente así.
tempo. Chegamos a tempo. 42, faltan 8. Temos que ir a outra illa. Dando un rodeo un pouco parvo, porque realmente podo ir por aquí. Festival de carricitas. Ah, vale. Vale. No, teño que volver. Podo seguir, ¿no? Tengo que reiniciar. Ahí hay otra cartita, vale. No, quería pillarla. Pues non hai máis, non? Ah, sí. Vuelve a aparecer, lo que sea. Vale, eu creo que máis doado volver e dar a volta para as que quedan. Só aí as de abaixo, non? Vale. Vale, 1, 2, 3. Está, moi ben. Esta costounos, fomos un pouco máis lentos, pero esta está, que non contaba con facer esta agora. Pois mira. Moi ben. Xa pillamos por aí. Fora de aquí. $43. Entón, vale, aquel sitio non aparece nin por asomo. Pois imos a por esta illa. Que a verdade é que non me gusta gran cousa. De feito, gustame tampouco, que quería saltar por aquí. Hai que liberar este sitio. Vale, imos intentar facer todo. Chegar ahí, ese de ahí. Ahora voy a saltar. Muy bien. Vale, seguimos. Este no tiene mucha ciencia. Tampoco tiene mucha ciencia. Esta reacción en cadena. Hay que esperar a que reaccione todo, ¿vale? No estamos mal. Vamos a conseguir esta. Y quédanos nada para conseguir a que falta. Hay una mini cosa que nos falta conseguir. Abriu bastante por aquí. E non sei se... Aí nos queda aberto iso. Vale, isto é interesante. Estamos preto, eh? Ah, vale, isto está aquí. Moi ben. Non sei moi ben como apañei, pero fixino moi ben. Imos por Plesi.
Eclesi ten unha das súas probas de aquí que imos facer rápido. Vas a mandar para baixo, hai que volver a subir. É o que toca facer. Veña. Hai outro camiño por aí abaixo para volver, veña. Logo vou por aí. Concentramos nesta. 44. Está cousa mal. 12. 46, que digo? Que digo? Que... Pues, claro, esta nai de aquí creo que é moi fácil. Hai que darlle ao seu gato. E o seu gato está tal que aquí, pode ser. Entón levamos yo 47. Moi ben. E ben Bowser. Magua que non tardase 7 segundos máis en chegar Bowser. 7, porque agora mismo Cando estamos con 48 aguanta todo o tempo, xa non se vai. En principio agora pois teria que volver a aparecer, claro. Subimos por aquí. 10 minutos. Xa vos digo, creo que é complicado que fagamos en menos do tempo do que dura Super Mario a peli, pero intentarlo non vai ser. Entón, teríamos que conseguir rápido unha que hai aí, máis as 4 pezas dali. Iso pode darme uns 7 minutos, como moito. 7 xa é demasiado. 5 minutos debería levarme. E claro, hai aquí unha que non podo. A ver. Vale, aquí agachamos. Está aquí. Estaba aquí, sí. Era importante facer isto. Entón, agora 8 minutos. Vale, hai un xefe.
por onde sae. Vale. Vale. Aquí. Vamos. Ben Bowser, vale. Eso é bo, creo. Vale, Lúa. Lúa. Sol, perdón. Aquí ábrese isto. Agora faltaríanos unha cousa que está aquí. Vamos, Black Sousa. Un Barça que? Non sei de que me falas. Oxe saiu a peli de Mario, se é iso que te refires. Nada, e agora... Espérate, agora aparecen estas cousas por aquí. Vale, próxima vez que apareza Bowser, pois por 7 segundos non estamos no que era. Porque agora basicamente, o sea, que fixemos hoxe? Vos acabas de incorporar. Intentar pasar o Bowser's Fury no mesmo que dura a peli de Mario. Así basicamente este concepto directo de hoxe. Os 50 soles conseguimoslos antes de que remate a peli. O xogo, creo que non, porque o boss é un pouco máis longo, pero estaba ben tirado. No, ahora imos sacar. Hai que esperar a que se poña a chover outra vez, así que tampouco queda moito que facer que isto. Temos un tempo para pillar as moedas sempre. Isto debe ser xa a última. Moi ben. Esta parece que me acordo do xogo, tú. Isto xa é vicio, porque se realmente esta parte non fai falta, só hai que esperar por Bowser que se volve a activar e xa estaría o xogo pasado. Pero o xogo modo, digamos, o primeiro final. Habría un segundo final cos 100 soles felinos. Calquera caso, este vídeo quedará subido logo na canle de recurso. Por si queredes ver todo. A verdade que está quedando bastante áxil o directo. Con reloxo, veña. Vamos a facer isto. Casi vale, xa me lembro disto. Chegar ali. É mellor chegar sendo un gato. Mira, falando de fútbol. Falando de fútbol. Entendo que era do que falaba antes Black Sousa. Mira, eu xa vou así e xa está, moi ben. É claro, é que estou xogando bárbaro. Non teño queixa ninguna. Então, a ver se pon a chover. Empeza a xirar aquelo un pouco. Vale, eso pode ser indicación de que unha mágoa, porque estaba a piques de ser aí un speedrun bastante bo. Copa. Vale. Xa non sei. Todo desconectado de ese Champions, non sei cal. Pois nada, pois agora xa estamos a... Non o imos rematar nos 2:30 que queda, pero a verdade é que eu creo que vai sobrar... O sea, imos rematarlo antes das 10, que era outra das... Non vou ir para aí. Excusei
meterme aí, que ahora perdí tempo. Pero ímolo rematar ben de tempo, ben. Porque ahora vai chover. Imos ir para a zona que xa nos vai pedir estar con... para afrontar isto. Sendo aquela campa. Ben, técnicamente perdimos 3 segundos. E imos co xefe final. En dúas partes. Isto en plan Kaiju Godzilla contra la Lamprey Atómica. ¿Dónde vai? Vale, Dingy. Vou ir por máis pezas que me dixo antes por ali. Vale. Ah, vale, se bate contra min tendo iso na man, xa está. Vale, máis dado que lembraba. Esta música moi de Sephiroth. Non estou lembrando ben como se pasa o xogo. Tiña que enfrentalo unha vez e logo ahora enfrentalo unha segunda vez. O sexa que non vai ser nese tempo. Vale, teño que... Vale, realmente hai que loitar contra el 2 veces por illas. Vale. Ah, pero vai volver a aparecer agora nada xa. Porque xa estamos pasados os 50. Vale. Isto está ben, cando quero facer un speedrun, xa quero facer unha vez. A ver, que facelo en hora 32. Agora mesmo imos cruzar a hora 32. Non estaría tan mal. E aparte nos saltei algunhas cinemáticas. Tería gañado un poquinho máis. Bota cousas do teito. Onde caen? Aí cae unha. Vale. Oi, gustame moito de ir con iso por diante. Xa está. Ben, pilleino. Vale. Ui. Xa está. Ah, non. Vale. Estaría. Pede un nada. Debo pillar outra peza desas. Non hai pezas desas. Onde están? Marchar. Ah, vale, caen agora. Esta, por exemplo. Lanzo xa. Ala, se aforramos tempo. E entendo que agora aínda sigue vivo. Oh, xa está todo, non sei que. Tanto, tal. E aínda queda un Super Bowser outra vez. E temos que lograr que haxa un Super Plexi. Este xefe ainda ten a súa complicación. É dicir, non é... Hai que pillar unha borracha de velocidade. E... 3 golpes hai que darle. Sí, que é moi de gato. Este xogo é todo gatos. As campas teñen orellas de gatos. As árbores teñen copas en forma de gato. As pombas teñen orellas de gato. O sea que todo moi gato friendly. Chegamos. Estou facendo super rápido, non sei por qué. Lembro sufrir bastante. Pois non sei canto me estou pasando, pero estou me pasando pouquísimo. De feito, se pasarse as cinemáticas, está a cousa aí, Porque estou facendo isto. Ah, vale, agora deu un pouco. Vale, quédame un call, quédame un toque.
Pero lembramos que temos ítems, co cal podemos recuperarnos. Está xa? Non, vale, vai fuxir. E... Vale. Tamén que iba. Veña. E vou non lle dou o botón de sumerxirme, pero son parvo. Perdón, Quero iso. Non, xa está. Tiño xa, En fin, menos mal. Está... Ah, non está. Queima. Isto leva máis lumes que a panorama. E xa está. E tapapum, patapum, pararías aquí o speedrun. Ainda así, un 38 baixo, Vou ver... Ollo, tucu. E isto ven o obxeto máis grande que a Switch dibuxou na vida. E xa está. Ala. Pois xa foi. Vou ver en canto está o speedrun deste xogo. Obviamente fixeno bastante mal. Pero bueno, un speedrun que se pode facer fácil. Fixo bastante mal para ser speedrun, fixo bastante ben para voume botar e intentar pasarlo rápido. Eso nese aspecto creo bastante o fixen. Bowser's Fury. Imos ver. Entón vemos aquí ao final. Bowser's Fury. Calquer porcentaxe a 25 minutos. 25 minutos, pero así, xente do mortal, do común. O sea, hai xente entregando tempo peor que este. Estaría 275 do mundo. Moi ben. Bo sitio para completar. 275, moi ben. De aquí aos Xogos Olímpicos. Ajá, Bausito, moi ben. Adeus. Pois nada, o luns remataremos comezaremos ás 9, teríamos que comezar un pouco antes. Ás 8:30 comezaremos o Resident Evil 4 e a ver se rematamos xa o xogo o próximo luns. E o martes teremos podcast, falaremos da peli de Super Mario. Por iso estamos facendo ese directo. E o martes recolleremos por aí. Aquí hai uns bonitos cadros que imos deixar ver. Nada, con esas lembranzas. De todas maneras, subiremos este directo en breves ao YouTube. E polo demais, en Semana Santa creo que xa non imos facer ningún directo máis isto. Hasta o luns, semana que ven. E ata que acabe o fútbol xa. Hai o luns que ven tamén. No, o luns non os vai ver partido grande, pero martes non descartemos que nos contraprogramen. Esta oferta está incluído hoxe. En vez de estar a 59 euros, está a 39 dentro do que ven sendo a eShop. Logo en tendas físicas, pois é un xogo que igual seguramente este a 40 e pico, segundo se buscades ben. Se non é nun supermercado, é nunha tenda especializada. Se non é unha tenda especializada, é noutra. Normalmente van variándose os xogos de Nintendo en 40 e poucos, que están na eShop a 59, telos en sitios a 45, 49, dependendo un pouquiño tamén das ofertas. Pero sí, das ofertas destes días, dos 4 que están hoxe,
Perdón, hoxe e uns cantos días van ir rotando nas seguintes semanas. Estaría estaría o Super Mario Maker 2, estaría o Yoshi's Craft World e outro que eu creo que é o Mario o de fútbol, pero non estou seguro dese dato. Pero confirmámoslo agora. O Donkey Kong, efectivamente, o Tropical Freeze. Efectivamente. Creo que o Tropical Freeze, non? O remake da Switch. O remake ou remaster? Creo que é un remaster. Porque o de Wii U é todo remaster polo xeral. Un día a ver se me paro e intento facer vídeo explicando que é un remaster e que é un remake. E de paso xa me queda claro a min, porque non teño moi claro. E nada máis, obrigado por xogar.